Unha vez que instalamos o Smart Notebook, vai aparecer unha icona no noso escritorio, témolo aquí, e clicando dúas veces sobre el, accederíamos ao software do notebook, que parécese bastante, como poderedes comprobar posteriormente, a un PowerPoint, pero con moitas máis aplicacións pensadas para, no canto de ser empregados só en presentacións, para o día a día, como pizarra interactiva, xa veremos. O caso é que, ademais de acceder a través de esta icona no escritorio, tamén poderíamos acceder a través da icona que temos na barra flotante, que temos aquí na esquerda, que podemos facer aparecer e desaparecer, e esta barra flotante podemos levar onde nos queiramos, clicando sobre estes puntiños que temos aquí. Podemos levar para a dereita, para a esquerda, arriba, abaixo, onde nos sexa máis cómodo. Bueno, como decía, poderíamos acceder ao Smart Notebook a través desta barra flotante sobre a icona do Smart. Tamén podería acceder sobre o Smart aquí, de acordo, na barra de ferramentas. Aquí me aparece o Smart, se premo sobre esta icona pequerrecha, saime todas as posibilidades que ten, entre elas o notebook, pero ademais este software ten grabadora, reproductor de vídeo, teclado, etc. Se quixera tamén podería ocultar as ferramentas flotantes, que son estas que acabamos de ver. Aí están, e desaparecen. Como quero que aparezcan, vou dicir que volvan a aparecer. Amosar ferramentas flotantes. Aquí o temos. Por suposto, tamén poderíamos acceder a través dos últimos programas empregados, ou en todos os programas iríamos a Smart Technologies, e aquí nos iría o link, un acceso, para Smart Notebook. De acordo? Bueno, pois vamos a ver que posibilidades ten esta barra flotante. Vou levar aquí para aquí a esquerda, para que non nos maree tanto con todas estas iconas que teño aquí. Ben, antes de nada decir que esta barra flotante é personalizable. Se eu premo aquí sobre isto, indícame todas as posibilidades que podo engadirlle ou sacarlle. Imaginemos que eu non quero ter aquí o teclado, pois levo para aquí o arrastro, e xa me desapareceu. Aparece aquí agora, de acordo, o teclado. Imaginemos que me interesa moito ter a lupa. Bueno, pois collo, arrastro e a pego no sitio que eu quero. Pois, por exemplo, aquí. Vale. Xa me figura agora a lupa. Vamos a ver. Non me pegou, non sei por qué. Agora. Entonces temos aquí unha serie de ferramentas que poderíamos empregar. Imaginemos que son profe de matemáticas, tamén me interesa, vamos a poñer o caso, a calculadora. Aquí a pego, aquí está. Ben, vamos ir pouco a pouco vendo as posibilidades. Dolle feito. Calculadora, como todo mundo se imagina, pois me sai unha calculadora que podría empregar para os cálculos que eu quixera. Vale, ata aí nada raro. O que sí que nos vai a resultar bastante interesante son esta serie de rotuladores que temos aquí. Vamos por pasos. Vou a pasar isto agora outra vez para aquí, para a esquerda, para que me saian os rótulos. Cando me poño riba deles, amósame que tipo de rotulador se trata. Estos dous son rotuladores e este márcame aquí un marcador de resultado. Bueno, que é isto de rotuladores? Pois son rotuladores que eu podo empregar non só no Smart, no software do Smart que vimos antes, sino en calquera das aplicacións do noso ordenador, calquera dos programas ou do software que teñamos no ordenador. Por exemplo, aquí teño o Google Earth aberto, e teño aquí unha imaxen do Golfo Ártabro, verdade? Vamos a poñer o caso que este día estuve empregando pois o Google Earth para explicar sobre a morfoloxía da zona. Bueno, pois eu podría coller e marcar, por exemplo, pois aquelas zonas de cantil. Entonces, si premo, perdón,
Se o premo sobre este rotulador, vedes que ora acaba de saírme unha ventaniña que é como se fixera unha imaxe da pantalla, e á dereita saime aquí unha especie de roda dentada que significa configuración, é dicir, que podemos cambiar a cor e o ancho do bolígrafo. En este caso, interésame, vamos a poñer, pois, un color vermello e un grosor intermedio. Doulle a guardar propiedades, vale, agora xa as teño. Entón, imaginemos que eu aquí, pois, vou a marcar costa de corta acantilado desta zona da costa que hai entre Coruña e Sada. Bueno, vamos a supoñer que agora quero marcar cunha cor amarela pois as zonas de praia, pero un poquitiño máis grosso. Aí está, guardar propiedades de ferramenta. Entón podría marcar pois aquí a praia de Ares, a praia de Miño, a de Pontedeume, a de Sada, etc. Bueno, e agora vamos a poñer por caso que me interesa resaltar, non marcar, sino resaltar, escribir por riba e que se poida transparentar por embaixo o que hai. Entón, marcaría este, que é un suliñador, escollo a cor, vou a poñer verde, vou a escoller un grosor grande, vou indicar aquí pois o que son as zonas de ría interna. Bueno, pois como vemos, pódese ver por embaixo a imaxe sen perder demasiado detalle, e eu estaría pois aquí marcando zonas de ría interna destas rías, pero de xeito que se transparentase. Por tanto, é diferente o bolígrafo, o rotulador e o marcador de resaltado. Imaginemos que me pasei, que quero borrar un poquinho aquí. Bueno, pois collo o borrador, que é este, e vou borrando ata onde eu queira. Que quero un traballo un poquinho máis un traballo un poquinho máis intenso. Pois collo un borrador con un grosor máis grande, e se vedes, pois, bueno, borro todo isto moito máis rápido. No caso de que non quixera ninguna destas tintas que acabo de aplicar sobre a imaxe, doulle aquí e borra. Poñamos por caso que sí que me interesa pois marcar determinadas zonas. Bueno, pois vou marcar aquí unhas flechas, vou a incluir unha serie de formas tamén aquí, formas e liñas para marcar sobre este mapa. Feito. Entonces vou a indicar cales son os principales núcleos da zona. Podría marcar que tipo de flechas quero. Para eso pues, vou a borrar todo o que teño xa, e o que vos dicía, vou a marcar os principais núcleos urbanos, que serían Coruña, Ferrol, aquí temos Miño, aquí temos Pontedeume, Sada, etc. E agora poñamos por caso que me interesa resaltar pois con unha zona circular pois vilas un pouco máis pequenas, como podrían ser pois Ares, como podría ser pois Redes, que quedaría por aquí, ou como podría ser pois outros núcleos, ou vamos a indicar agora con un cadrado pois as zonas que son zonas portuarias. Por exemplo, aquí temos a zona do porto de Ferrol, aquí, para Coruña teríamos aquí ahora este, etc. Si quixese cambiar a cor de unha destas liñas, doulle aquí a configurar capas de tinta e podría
cambialo. No caso de querer guardar esta imaxe, vou aquí onde pon esta cámara de fotos, doulle guardar, e se observamos, e voume agora ao software de Smart, que teño aquí aberto, veremos que teño aquí todas as indicacións que fixen guardadas e poderíamos seguir traballando sobre elas. E máis, vemos, vale, que poderíamos agora seguir traballando con rotuladores, etc. Escribir en riba delas. Bueno, etc. Vale. Vamos a seguir con estas barras flotantes que temos aquí. Seguimos aquí no noso Google Earth, que agora podría mover. Xa perdín as capas de tinta que tiña antes porque gardeinas. E vou a empregar agora pois a lupa. Si eu coloco a lupa, vamos a ver, aquí este é un amplificador, ali onde eu poña a man, vaime amplificar esa zona. Vale, vou desplazando, vou abrir un poquinho máis, aquí estamos. Epa. Vou a reducir o tamaño, a ver se me oriento un pouco mellor, vamos a ver, aí está. A verdade é que non é moi intuitivo que digamos, aquí está, aí. Entonces podría facer pois un zoom sobre unha zona determinada. Aí o temos. Para eso nos vale a lupa. Podría tamén ampliar usando o punteiro, si que é un pouco máis intuitivo, doulle aí. Entón, donde poño o punteiro, me sae a zona ampliada. Aquí teño aquí a man, e onde vou pasando, me sae a zona ampliada. Entón, para unha persona con unha deficiencia visual, pois pode ser algo moi práctico, ou simplemente pois para reseñar algo que estemos, ou destacar algo que estemos, do que estemos falando nun momento. Vale. Podríamos deste xeito tamén amosar a zona, amosar lupa que o temos, ou neste caso se nos oscurece todo menos a zona que estamos indicando. Repito, esto puedo ampliarlo de tamaño, aquí está, vale. A verdade é que a man é pouco intuitiva e penso que máis práctica pois esta zona de punteiro ou estas que estou empregando agora. Pecho. Máis ferramentas da táboa flotante que son moi útiles, pois poden ser, por exemplo, o reflector. No caso do reflector, váisenos oscurecer toda a pantalla e podemos ir movendo a zona que nos interesa que o reflector mova ou mover o reflector. Aquí está. Este reflector, se clicamos en este simboliño que ten aquí, podemos facelo máis transparente ou menos transparente. Aquí está. E tamén podemos decidir a forma, que sexa unha estrela ou que sexa unha elipse. Aí está. Entón, movería o reflector a zona pois que eu quixera. Vou pechar, clico en riba deste trianguliño, doulle a sair e xa volvemos á páxina que estábamos mirando. Outra posible utilidade é a da sombra de pantalla. Na sombra de pantalla eu podo descorrer a zona que me interese en función do que este falando. Pois vamos a poñer o caso que interésame falar nada máis que da zona pois da Coruña. Pois podría descorrerlo ata aquí e logo ir descubrindo en función do que eu quixera ensinar ou amosar.
Para pechalo, premo aquí sobre o X, xa está. Máis funcións que temos por aquí, pois, por exemplo, se eu premo sobre algún lugar co botón dereito deste xeito, aquí nos indican su próxima pulsación será un clic con el botón derecho. Pois no caso de que eu quixera empregar o botón dereito en algún sitio, a próxima vez que clique me saería o botón dereito. Aquí nos vai alternando, como podemos ver. Aquí na casa non hai ningún problema, teño o ratón a miña disposición, pero no encerado digital non temos o rato, por tanto o botón dereito empregaríamolo premendo sobre o encerado e previamente antes tendo pulsado unha vez esta icona de ratiño. Vamos a ver se podemos empregar algunha opción máis que hai por aquí que nos poida ser útil no día a día. Unha que é bastante útil, efectivamente, é a de captura de pantalla. Vamos a poñer o caso que estamos aquí na páxina do proxecto Olar CPIares e eu quero coller un detalle desta zona das lapelas de arriba. Entonces, premo e agora saime este cadro de diálogo, esta xanela, e se eu premo sobre isto, sacaría unha foto dunha sección. Se eu premo sobre esta, capturaría toda a páxina. Vou dar que sí, vou facer un clic e se vou ao Smart veredes que capturoume toda a páxina. Vamos a ver, aquí me pregunta, esta imaxe é moi grande, o software Smart non pode optimizar, pode optimizar o seu tamaño reducindo a súa resolución. Se conservamos resolución se verá con máis detalle e se optimizamos se verá con menos. Vou dicir conservar resolución, que quero verlo con detalle, e aí está a páxina. Vale. O mellor interesa meter un poquinho máis de detalle pois desta zona, como decía, pois podo, dándolle aquí, podo seleccionar unha zona concreta, como pode ser esta. Aí está. Entonces, se vou a Smart, outra vez me pregunta se quero optimizar ou conservar resolución. Digo yo ahora que conserva resolución, que optimice, e aí está. Estas son as páxinas que xa me gardou, que fixen ata agora, e aquí teño un detalle do que acabo de facer antes. Volvemos a noso blog. Unha última opción que ten por aquí sería pois capturar unha zona a man alzada con un trazo irregular. Pois vamos a poñer esta imaxe. Aí o temos. Por tanto, guardaría só a zona que nos trazamos a man alzada. Volvo. Aquí estamos, de novo. E vamos a ver que outras opcións. Vou dar a personalizar. Unha posibilidade que tamén debemos ter moi en conta é a de orientar, que non é outra cousa que axustar ben a pantalla. A veces a pantalla se descalibra e é boa cousa ter calibrar a pantalla. Aquí non vou poder porque non teño conectado ao encerado digital, pero se o tivera eu daríalle aquí e me aparecería uns puntos de calibrado para que eu puidera axustar ben a pantalla e non houbera ningún problema. Máis cousas que teño por aquí que poden ser útiles pois son o rotulador de formas ou o rotulador máxico, que logo xa veremos con un pouco máis de calma. O rotulador de formas, se eu me vou ao Smart, aquí estamos, vou premelo. Se eu debuxo a man alzada unha forma, así de calquera maneira, sin moito xeito, isto é un triángulo, pero el o interpreta e faime un pouco mellor, igual que un cadrado, aí está, e faime o cadrado, é un círculo, unha circunferencia, aí está, tamén o mesmo. Por tanto, é bastante útil. Eu logo podría aumentar o tamaño sin ningún problema, ou diminuílo ou rotalo. Aí está. A tinta máxica, o rotulador máxico, sirve para escribir unha zona
e cando me interese, vale, pois facelo desaparecer. Aí está, ao cabo dun rato acaba por desaparecer. Non sei se vos fixades que agora ao cabo dun rato comeza a desaparecer. É unha tinta pois que dura nada máis que un ratiño. Penso que non nos queda nada máis por aquí importante para ver. Vamos a ver a grabadora tamén pode ser interesante se estamos ensinando a facer pois un procedimento na pantalla do ordenador. Vamos a ver en que consiste. Imaginemos que eu estou explicando o funcionamento de todo este software. Eu estou grabando con este software específico que é o Smart, pero podría facelo coa capturadora de vídeo do Smart. Vamos a probar, pero me parece que non vai poder funcionar dos grabadoras ao mesmo tempo. Vou a darlle. Bien, me sae aquí este simboliño de rec, vale? Podría gravar escritorio, unha área, unha ventá. Vou dar a gravar escritorio, creo que está predeterminado. E agora mismo comezou a gravar. Entonces todo o que eu faga por aquí vai quedar registrado coa grabadora do Smart. Bueno, agora doulle stop. Me pregunta onde o gardo. O tipo de faime un arquivo tipo Windows media vídeo, que son estes, e me di o día e agora na cal estou grabando isto, que é o 15 de novembro ás 2:20 da mañá de madrugada. Por tanto, se eu me vou a vídeos ou onde quera aquí documentos, o guardaría, doulle a guardar, vale? Ahora mismo está a crear un ficheiro de isto que acaba de facer. Vale, voulle dar a reproducir grabación e vaimos reproducir agora un momentiño. Aquí está, e agora mismo comezou a gravar e aquí vemos todo o que fixen por aquí. O que pasa é que claro, é bastante máis específico o software que emprego eu para gravar, dame máis detalle. Agora doulle stop, guardar. Bien, pecho, volto Smart e agora sí, se non me equivoco, penso que non nos queda ningunha das ferramentas así máis relevantes sen ver. Quedan aquí, bueno, tres cositas que podemos ver en outro momento que non tienen tanta importancia. Por tanto, logo veremos as seguintes utilidades do Smart.